Pois já que a minha estação é a rostar a mão naquele disco. Bueno, vou vos ler un par de textos, simplemente para non facer demasiado longo, e xa se vos ve que te desfame. Eu que fixen, entre outras cousas, foi, co tema das arquitecturas, a chegarme, pois, ao que a arquitectura significaba para mí, e en moitos casos, o que fixen foi unha identificación co que é un corpo de vida, con todas as súas partes. Ese corpo que forma tamén unha arquitectura e que é atractivo, entre outras cousas, porque ten unha, de parte por unha parte, ten unha forma sinuosa e por outra parte permite ver o conteúdo. O que parece-me particularmente suxente. E vou-vos explicar porquê. Gosto do copo que permite ver o interior. Aboio como fluidos sem misturar-me. Preciso saber que existo além do asfalto. Entro e saio embebido. Tenho unha morada de vidro e metal para perceber o frío ou a calor das estas zonas. A luz ou a escuridade. Qualquer unha temperatura que eu segue qualquer unha intensidade lumínica. Sou cativa e proprietaria de todas as paisaxes. Tenho máis intuição do que conhecimento. E tu, que moras comigo sen eu te perceber, debaterse sou máis real do que a sombra, se ela se oculta ou desaparece na noite preta. Nem a minha voz reconheço em ti. A voz que constrói e define as estâncias. A voz que demora um bocado em sair, aguardando apenas uma resposta. Meu é o espaço até onde chega a minha voz. Meu é também o silêncio. Aquele do que nunca escuta. Será o que não disse ou que não é escutado? Ou construíram um muro transparente para ver para ser visto. O Sísifo urbano. Construir a liberdade para definir a ruína. Saber que o hermético é também acessível. Aguarda o nada, mais que o nada o cascalho. Edificar sobre a derruba. Un xiro cadáver humano como a estrutura dun novo prédio para outro ser que aguarda lá arriba, no topo. Non poderei ver acima desde o chão. Caminharei sobre as fillas da derrota que fican soterradas, soterradas onde se alicerza a estrutura. Espallar a argamasa como as mãos despidas, sempre a espera. Converter a parede nunha superficie lúbrica e estender as falanges. A ponta dos dedos resbalando sobre o muro, moito devagar. Con a respiración compasando os movimentos, definir así a linha recta. Fixa que vexe que estades moi calados. Que calado. Levo só o último, vou dizer o último. O último poema non é o último poema do texto, pero para volver un bocadinho máis ao corpo. As arquitecturas da dor son o músculo que sustan o corpo. Desde a base até a borda, o vidro é unha columna que mantén o mundo erguido como un atlante. Pegar no corpo é primer na haste. E internarse no voxo para embeberse de un conteúdo que interpreta a existencia além da deshumanidade. O viño é o equilibrio na corda que avala, a ausencia de dor, a pasividade que evolui dun calor que emana das vísceras. Gosto da estrutura transparente do corpo. Ele está
feito para conter, e já do conteúdo, mas permite apreciar as características dele, os matices que o diferencian de outros posibles. A relevancia do corpo é equiparável a un sistema. O corpo garante o statu quo.